Rematou a primeira edición do concurso Parque Vibras coa entrega de premios no Parque Natural de Corrubedo. A Conselleira de Medio Ambiente destacou esta iniciativa e a importancia de involucrar a mocidade na protección e difusión do patrimonio natural. Un centenar de alumnos chegados de centros de toda Galicia visitaron esta mañá o Centro de Atención de Visitantes do Parque Natural de Corrubedo para recibir os premios do primeiro concurso Parque Vibras. A Conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, destacou esta iniciativa lanzada pola Dirección Xeral de Patrimonio Natural e a importancia de que a mocidade estea involucrada na protección do patrimonio natural e na difusión dos seus valores. Uns premios que hai que dicir que temos uns mozos e mozas fantásticas, con un equipo de profesorado que se involucrou moito, que chamamos Parque Vibras, e que foi unha iniciativa da Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Ambiente para que todos os rapaces de todo Galicia nos dixeran a través das redes que era un parque natural e nos deran consellos para seguir cuidando ese parque natural. Ao final foron máis de 400 os colexios que recibiron información e foron 500 os cativos que concursaron e ao final hoxe procedemos á entrega destes premios. Dirixidos a alumnos de terceiro e cuarto da ESO, Vázquez destacou a calidade dos traballos presentados neste certame, cuxo funcionamento era subir vídeos en galego de menos de 3 minutos en TikTok, Instagram ou YouTube, falando sobre diferentes cuestións vencelladas aos parques naturais. E ten que ser unha moi boa comunicación para poder chegar ao resto dos cativos e das cativas e que, sendo eles o futuro, saiban onde están os nosos parques, que significa ter un parque natural e, sobre todo, como debemos cuidar ese parque natural. Eles fano a través das redes e temos que dicir que tiveron eles máis éxito que calquera outra persona que poidamos dar unha noticia sobre un parque natural. Foron máis de 66.000 seguidores os que tiveron e, por suposto, moreas de likes. Unha forma moi visual de dar a coñecer os parques naturais galegos. Pero tamén queremos que eles mesmos lles divulguen aos nosos maiores na súa casa todas as propiedades dende o punto de vista medioambiental, pero tamén dende o punto de vista da saúde. O premio vídeo máis creativo foi para o equipo Carambolas, do CPI As Revoltas de Cabana de Bergantiños, o de maior valor divulgativo para Lume Verde do IES Río Cabe de Monforte de Lemos e o viral para Vilanchos do IES Bramo de Pontedeume, e recolleron o seu galardón no Parque Natural de Corrubedo por varias razóns. Moitos dos rapaces nomeaban este parque e, polo tanto, este parque acolle a moitas excursións ao longo de todo o ano e creíamos que un dos agasallos pois é que eles elixan un parque que vaia, ademais, toda a súa clase e poida disfrutar dese parque, pero facendo moita referencia a él, creemos que este era o lugar ideal para poder facelo. Ángeles Vázquez subliñou tamén que se trata dun día ideal para a entrega destes recoñecementos aos escolares participantes, xa que a xornada previa á celebración do Día Europeo dos Parques Naturais, que se celebra cada 24 de maio dende 1999.